O Concello de Lusame está a traballar no entorno de San Xoán. Mellorarase o pavimento e mudarase a marquesiña. O Goberno local de Lusame reafirma a súa aposta pola mellora do municipio, polo que está a desenvolver varias obras na localidade. Unha das actuacións que avanza é a que se está a realizar no entorno de San Xoán, traballos que obrigaron a interromper a circulación en puntos de Lusame. Se falou co transporte escolar, que era unha das cousas que máis preocupaban, e xa se fixo unha ruta diferente, pero para podelo escoller a todos. Hubo ao principio, por parte, non vamos a nomear a ninguén, que tiña que haber feito xa desde o primeiro día esa ruta e, non se fixo. Disculpas aos que foron afectados, concretamente eran de Vilar de Reconco. E logo agradecer tamén a unha persona do mismo Seoane, que é cerquiña de aquí do cole, que traslada os seus fillos ao cole durante a obra. Esperemos que este acabada, se o tempo permite, pois en 15 días este lista. Ao mellor é antes, pero xa vou a decir 15 porque a climatoloxía non nos acompaña. Xa que apunta que está a ser moi irregular, o que dificulta botar o formigón. Ademais, hai que ter en conta diversas especificacións á hora de traballar. É unha zona afectada por patrimonio. Hai que facer o que o patrimonio autoriza que se poida facer. A parte de mellorar o pavimento, se vai a cambiar a marquesina, que está moi deteriorada, se van a poñer os bancos, se van a poñer os protectores da zona de aportación de lixo para cubrilos, farémolo en madeira, e eu creo que vai a quedar mellor. E xa se deixa ese tramo que é pequeniño, ojalá pudera ser moito máis grande. Villaverde sinala que esta será unha primeira actuación que se completará no futuro con novos traballos. O Concello tamén está a desenvolver melloras na zona do Castro. Unha obra que era do plan de camiños de medio rural, hai que recoñecer que era un centro moi deteriorado, un centro dunha aldea, un núcleo, e agora pois se fixo unha parte en formigón e a outra parte pois como estaba en asfalto. Agardamos que o acaben pois esta semana e que os veciños o podan disfrutar. Era unha obra de 60 e tantos mil euros. E precisa que unha actuación importante que tamén se ampliará no futuro. Irá pois, na vindeira anualidade 2025. E despois están para contratar, pois están xa contratándose, están licitándose, concretamente a do Dux, que é unha actuación en aforro enerxético, que xa vedes que a fomos facendo por plazos, a de agora pois parece ser que hubo unha baixa temeraria e están xustificando, unha vez se xustifique, procederase a contratación para facer nos vindeiros meses.